Buena presidencia, señorías. En primer lugar, os nosos máis cordiais e entusiastas parabéns á Comisión Promotora desta Iniciativa Legislativa Popular. Parabéns polo labor feito. Parabéns por ter chegado hasta aquí e uns parabéns moi especiais á súa portavoz que protagonizou hai un síntese aquí a defensa desta iniciativa, profesora Pilar García Negro. É evidente que nós non podemos facer engádegas a respecto da figura de Castelao que poidan nin sequera millorar a semblanza, a diagnose da súa personalidade e a avaliación do que representa e debería representar de maneira absolutamente esparexida e difundida na conciencia social da cidadanía galega a figura de Castelao en todas as súas diversas dimensións e facianas. Por iso, eu voume limitar, sobre todo, a darlle aquí a palabra ao propio Castelao, que fale por nós. Primeiro, se no abrente deste día poideramos voar sobre da nosa terra e percorrela en todas as direccións, asistiríamos á maravilla dunha mañán única. Dende as planuras de Lugo inzadas de bidueiros, até as rías de Pontevedra aureladas de piñeirais, dende as serras nutricias do Miño e a gorxa montañoso do Sil, até a ponte de Ourense, onde se peitean as augas de entrambos ríos, ou dende os cabos da Costa Brava da Coruña, onde o mar tece en caixes de camariñas, até o curuto do Monte de Santa Tegra, que vence coa súa sombra os montes de Portugal, por todas partes xurde unha alborada de gloria. Este discurso ben famoso, o día ao que se refire naturalmente, o día 25 de xullo, o día de Galiza, xa daquela día da patria galega. Este texto é o anaco do discurso co que eu mesmo, o 31 de xaneiro de 1990, abría a intervención en nome do Grupo Parlamentar do BNG no debate de investidura de Manuel Fraga Iribarne como presidente da Xunta. E era o momento en que o BNG pasara de ter un único representante a ter un grupo parlamentar de 6-1. 6 obtidos polo reconto dos votos e as decisións da Xunta Electoral, concretamente a provincia de Ourense, e 5 despois de que un fose escamoteado, por non decir roubado, en as máis altas instancias xudiciais. En ese grupo estaba Pilar García Negro, a profesora Pilar García Negro, que foi precisamente, dende o principio, unha deputada que fixo honor absolutamente ao que debe ser precisamente un representante, unha representante do povo galego. Leal absolutamente ás clases populares, leal á tradición cultural, tanto popular como culta, leal á tradición no sentido que falaba Castelao, a tradición no sentido non, no sentido do tradicionalismo reaccionario, e, polo tanto, que representa toda a trayectoria da existencia dunha cousa, unha realidade social e cultural, fose na historia chamada povo galego, unha nación galega que existía xa antes de que ese povo, de que os romanos chegasen aquí, e por iso chamaron Galicia e galegos aos seus habitantes. E, sobre todo, leal a algo que debe ser sempre un compromiso adquirido por quen queda ser representante. Facer pedagogía, e facer pedagogía significa previamente estudar. Estudar e coñecer o país, e coñecer as súas xentes, e coñecer non só os seus símbolos, senón coñecer tamén aos que forxaron a plasmación en términos ideolóxico-políticos racionais daquelo que tantos outros, por alienación, ainda hoxe non son capaces de entender. Quen somos? De onde vimos? E que, polo tanto, que somos, se somos galegos, non é simplemente porque estamos
nun lugar xeográfico, nun territorio chamado Galiza, sino fundamentalmente porque formamos parte dunha tribu, entre aspas, formamos parte dun povo que xa era definido como galego no século II antes de Cristo, e dei en diante. E isto é un labor feito no seu compromiso co país por Pilar García Negro, onde de todos os anos que foi deputada. Por lo tanto, pareceme absolutamente congruente que resulte ser agora a persona que defende esta iniciativa de Asilo Popular, que como lógico nos imos apoiar sin máis. E por outra banda, isto. Se eu fose autor, escribiría unha peza en dous lances. A obriña duraría 10 minutos nada máis. A súa lectura coido que durará menos, afortunadamente, para axustarme o tempo. Lance primeiro. Érguese o pano e aparece unha corte aldeá. Corte no sentido propio galego, a corte das vacas, claro. Enriba do estrume hai unha vaca morta. Ao redor da vaca hai unha bella velliña, unha muller avellentada, unha moza garrida, dúas rapaciñas bonitas, un bello petrucio e tres nenos loiros. Todos choran a fío e enxoitan os ollos coas mans. Todos fan o pranto e din cousas tristes que fan rir. Ditos pai focos de xentes labregas, angurentas e cobizosas, que pensan que a morte dunha vaca é unha gran desgracia. O pranto debe ter unha gracia choqueira para que estoupen de risa os do patio de butacas. E cando se farten de rir, os señoritos baixará o pano. Lance segundo. Érguese o pano e aparece un estrado elegante, adubiado con moito señorío. Enriba dunha mesa de pés ferrados de bronce hai unha bandeixa de prata. Enriba da bandeixa hai unha almofada de damasco. E enriba da almofada hai unha cadeliña morta. A cadela morta se mellará unha folerpa de neve. Ao seu redor chora unha fidalgona e dúas fidalguiñas novas. Todas elas fan o pranto e enxoitan as baguas con paniños de encaixe. Todas van dicindo unha a unha as mesmas parvadas que dixeron os labregos diante da vaca morta, ditos tristes que fan rir porque a morte dunha cadela non é para tanto. E cando a xente do galiñeiro se farte de rir a cachón, baixará o pano moi a modiño. Coido que este retrato perfecto da estrutura de clases das dúas culturas contrapostas, daquela fundamentalmente, naturalmente, isto está escrito nos anos 20, a primeira edición de Cousas foi editada en LAR no ano 26, libro primeiro, o segundo libro xa por editorial nos no 29, e até 1934 non se fixa a primeira edición completa, conxunta un só volume dos libros primeiro e segundo. Este é o arrinco, comenzo, o primeiro episodio do libro segundo de Cousas. Bueno, daquela era a xente labrega mariñeira, só a verdadeira xente do traballo no noso país, como dixera Rosalina no século XIX, porque a poboación activa no sector secundario representaba o 7%, o que se chamaría sector industrial. Esa dimensión que podía ter como máximo o proletariado obreiro en Galiza. E, polo tanto, temos unha estampa que reflicte perfectamente o contraste e a dialéctica de antitética entre culturas, clases e, ademais, lingüísticamente, e esa especie de fenómeno de racismo interior que ainda hoxe sigue caracterizando as actitudes das oligarquías internas de Galicia respecto de todos. E que imprime as políticas. Esta estampa hoxe valería para trasladala. Non morre unha vaca, morre unha explotación gandeira. Non hai dous rapaciños loiros ou tres nenos loiros, xa non hai nenos nas aldeas. Non hai dúas rapaciñas bonitas, as rapaciñas bonitas estarán buscando a vida en Alemania outra vez, ou sabe Dios onde. E naturalmente, os señoritos e señoritas que choran pola morte dunha cadeliña, como se chama agora, animales de compañía, verdad?
Pois son, mutatis mutandis, aqueles que se negan a facer aquilo que teñían que facer dentro do poder político para que se acabe de unha vez o exterminio dos labregos da Galiza campesiña e, polo tanto, a morte das explotacións gandeiras. É vixente, Castelao, absolutamente vixente. Eu confío en que, se se aproba isto, se pasa a toma en consideración, se o Partido Popular e o Grupo Popular ten a magnanimidade de apoiar unha iniciativa que se refire simplemente a honrar a Castelao ou das medallas, pois entón poidamos empezar a lograr que cousas, os textos de cousas, estes deliciosos textos de cousas, estes estremecedores textos, realmente esteñan activamente difundidos, para empezar, no sistema do ensino galego, que se preocupen menos porque aprendan inglés para poder ler no seu día Financial Times ou para falar no seu idioma os amos plutócratas do universo, e que en troques os rapaciños e as rapaciñas de 8 ou 9 anos, cando un lee este texto, diga: é de Castelao, como cando era aínda, por favor, 30 segundos, aínda mozo e traballaba en Vigo, comezo dos anos 60, mulleres do Berbés, peixeras do Berbés, aínda facían o comentario de: isto sonlle cousas da vida por Castelao.